A Organización da Festa da Historia anunciaba esta semana a cancelación oficial da de edición deste verán. A coordinadora do Festival da Historia, tras manter unha reunión o 14 de suyo con todos os seus membros e colaboradores, decidiu suspender a Festa da Historia deste verán. O motivo, como de numerosas celebracións que se dan cita este verán, é debido á situación social que estamos a vivir pola pandemia do coronavirus e para poñer diante o sentido común é a seguridade de todos os veciños e visitantes. Miguel García, o presidente da organización do evento, comentou a disposición de facer algunha actividade simbólica durante ese fin de semana. esperando a ver si había posibilidad de hacer algo. Evidentemente no es posible por, por una cuestión de, de responsabilidad, de, de, de sentido común. Eh, bueno, pues evidentemente todos los que estamos en la fiesta estamos tristes por no poderla hacer. Pero bueno, 2021 eh, espero que se pueda hacer. Eh, bueno, seguramente hacia la última semana de agosto alguna actividad cultural haremos para mantener vivo ese espíritu de fiesta. Pero bueno, serán actividades culturales, algunha exposición, algunha retrospectiva do que é a festa de historia, desto que teño comentado de os 32 anos, un pouco pois pues, para que a xente do pobo tamén pois pues, recorde esas fotos esas, de esas vivencias e bueno, para que siga mmm, encendida la chama de la festa de historia y e que no se pierda pues, ese espíritu que es importante el espíritu de voluntariado el espíritu de, de pertenencia a festa de la gente del povo es que bueno pues que o ano que ven está ahí a vuelta de la esquina e o de 2021 seguramente la festa de historia volverá a hacer a su, a su edición con más fuerza si cabe Pola súa parte, o alcalde César Fernández amosou a súa implicación coa realización de calquera actividade que se faga de forma responsable sabendo que non celebrar a festa terá un impacto negativo na economía evidentemente o feito de que este ano non se celebre pois pues, ten un impacto, ten un impacto económico importante para, para o noso Concello e para a comarca en xeral. Agora ben, é unha cuestión eh, perfectamente lógica e un exercicio de responsabilidade por parte da coordinadora que organiza a Festa de Historia que neste ano e nas circunstancias nas que nos atopamos se optase por non celebrar esta, esta festa porque, como todo mundo pode imaginar, é moi complexo garantir as condicións de seguridade, de distanciamento nun evento destas características Entón, sempre ten que primar a responsabilidade e a saúde da ciudadanía por riba de todo e, nese sentido, eu quero, como alcalde de Rivadavia, agradecer a coordinadora a Festa de Historia pois, que tomasen esta decisión responsable e, dende logo, comprometer dentro do Concello pois, todo o apoio para todas aquelas actividades que se fagan desde este colectivo e dende outros colectivos veciñais e sociais pois, para intentar, na medida do posible, ir respetando distanciamento e demais, pois, dinamizar un pouco que a vida cultural do noso Concello para que o impacto negativo non sexa tanto.